Ola, sou Javier Cuervo, isto é o Café Proportione. Hoxe vou estar a falar cerca de 10 minutos en portugués, pela primeira vez. O asunto é unha coisa que poucos saben. A Proportione opera a partir de Aveiro. Xa há 2 anos. Non fixemos barullo até hoxe, porque queríamos observar primeiro. Este episodio é a parte pública dese proceso, porque Aveiro, porque esperamos, o que vamos facer agora, sen guiao de marketing, é unha conversa comigo, para tentar dizer en voz alta o porqué. Se o español soara ás veces pelo medio, disculpen. E por a cabeza aínda está a facer a troca. A nosa Proportione é unha consultora pequena, de consultoría estratéxica e digital, persoas e tecnoloxía. Traballamos en transformación digital, en intelixencia artificial desde as quasi 15 anos, en estrategia de tecnoloxía e cada vez máis en como a intelixencia artificial muda a forma de as empresas medias operaren. Somos 2 parceiros, eu e a Maite Tortosa, e máis un equipo pequeno, e todo o resto, deseñadores, programadores, especialistas, móntase en función do proxecto. Pequeno por diseño, non por falta de ambición. Operamos en España, has 2 anos quasi medio en Aveiro. Foi sobre iso que demoramos a falar. Por que Portugal? A primeira razão é persoal. Há 2 anos comecei o doutoramento na Universidade de Aveiro, en Business Innovation, como profesor Rui Pedro Figueiredo Marqués. Durante eses 3 anos, estes últimos 3 anos, há quasi 20 anos que coñezco a rexión de Aveiro, fui percebendo unha coisa que ningún artigo académico me tiña explicado antes. Portugal ten, dentro do tecido industrial, unha densidade de empresas medias extremadamente ben posicionadas. Para a próxima onda de transformación digital, e non falo das grandes multinacionais, falo da empresa de moldes con 80 persoas na Mariña Grande, da cerámica en Aveiro, da metalomecánica en Águeda. A segunda razão é profesional. En España a concurrencia no segmento de consultoría digital para PME é brutal e o cliente medio asume que todo o que se faz xa está inventado. En Portugal non. Há un entusiasmo pela innovación digital que xa non se ve do lado da cá ou da lá da fronteira. Probablemente porque há menos saturación. Iso, para quen faz o que nós facemos, é terra fértil. Por que Aveiro en concreto? Aveiro é unha combinación improbável. 3 coisas xuntas. Unha universidade con unha capacidade técnica en información, comunicación, hardware e materiais que está ao nivel de cualquier grande europea. Pesquisen DETI, pesquisen IETA, pesquisen o polo de R&D e que perceben o que quero decir. Un clúster tecnolóxico
o TICE, PT, cuya sede está exactamente aquí, no campus, e que articula empresas, centros de investigación e administración pública en torno de proxectos europeos concretos. Non é un hub decorativo, é onde se facen consorcios, é unha xeografía industrial que en 20 minutos de carro dá acceso a 2 decenas e media de empresas do distrito de Aveiro, agrupadas pela AIDA, da Bondalti aos moldes de Mariña Grande, pasando pela Renault Cacia, pela Navigator, pela Poliesport. Se o desafío de hoxe é ayudar empresas industriais medias a dar o salto digital que aínda non deran, non há na Península Ibérica unha base operacional mellor do que Aveiro. Por que é que esperamos 2 anos para falar? Se xa cá estamos a máis de 2 anos, porque é que só agora abrimos a porta por unha regra simples, que ouví repetidamente a coñecidos portugueses máis vellos do que eu en consultoría. Primeiro coñecerse, despois contactarse. En España pódese aparecer nunha empresa e propor traballo na primeira conversa. No norte de Portugal iso fecha portas. O primeiro contacto serve para que o outro lado decida se vale a pena haber un segundo. E o segundo é onde se fala de traballo. Estes 2 anos foran precisamente iso, estar a escutar, observar, cafés en axenda, conversas onde a pregunta certa é como funciona isto aquí, non como podemos vender vos algo. Ler o tecido industrial sen o querer vender xa. Perceber por que é que certos discursos que funcionan en Madrid soan ocos en Aveiro. É como reescrevelos. Agora comeza a parte pública. O que vamos facer nos próximos meses, isto é verificable, é o seguinte: primeiro, formalizar a presenza no ecosistema. Non é descubrilo, é deixarnos descubrir. TICE PT, incubadora da Universidade AIDA, conversas con persoas que xa nos coñecen informalmente, pasará a ser conversas onde tamén se fala de traballo. Segundo, publicar en portugués nativo. Este é o primeiro. Nativamente non traducido. Este podcast é unha peza. Vai haber artigos no blog, post no LinkedIn, newsletters. O tema é sempre o mesmo. O que aprendemos a traballar con PMEs industriais. É o que achamos que debería estar a acontecer e non está. Terceiro, e isto é máis para nós do que para quen ouve, continuar a aprender. A velocidade a que se negocia en Portugal. Os códigos de honestidade que funcionan aquí e non funcionan en Madrid. As palabras que soan ben e as que soan mal. Este primeiro episodio é un exemplo. Garanto que de aquí a 6 meses voume rir de metade do que dixe hoxe. Para fechar, se está a ouvir isto e traballa en algunha das vertentes que referí,
industria en Aveiro ou arredores, clúster tecnolóxico, universidade de administración pública, con axenda digital, e ten ideas sobre o que unha consultora como a nosa podería contribuir, ou apenas quer tomar un café cando eu estiver aí, o meu email é xavier.cuervo@proportione.com. O LinkedIn está linkado no fin deste episodio. Nas próximas semanas a Maite vai tamén facer un episodio. Ela vai falar sobre os primeiros 20 contactos de prospecção que fixemos en Aveiro há unhas semanas e sobre o que aprendemos só de ollar para os que responderan e os que non responderan. É máis operativo do que este, mais baixo no chao. Até lá, obrigado por chegar até aquí. Se o episodio foi útil, partille con quen posa estar interesado. Até a próxima.